Espacio de Arte aspira a que un símbolo de la grandeza de la cultura en Galicia esté presente en nuestro trabajo. Por ello, nos hemos trasladado a la ciudad de la cultura para analizar hoy la trayectoria de dos artistas cuyos caminos convergen en una profunda reflexión sobre el libro. Este objeto, vía escultura, vía pintura, se convierte en poesía y la poesía se materializa para ser vista. Hoy analizamos la propuesta conjunta del escultor Casigueiro y del poeta y pintor Baldo Ramos. Bienvenidos los dos a Espacio de Arte. Bueno, primeramente, ¿cómo os sentís en este espacio tan emblemático de la cultura y con tanta proyección a nivel internacional? Baldo? Bueno, para nós foi un reto, non, preparar este proxecto expositivo, non, que concebimos como un diálogo e sabíamos a dificultade que era expoñer nun espazo como este, un espazo complexo, un espazo tamén ao que nos tivemos que adaptar de alguma maneira. E foi un diálogo entre os dous artistas, pero tamén foi un diálogo con este espazo, non? E o que pretendimos, dende o primeiro momento, é dialogar coa contemporaneidade, pero sen perder de vista a nosa tradición, non? O sea que aquí, Casigueiro, en este proyecto non hai comisarios, os comisarios sois vosotros. Bueno, de alguma maneira, entre ambos os dous elaboramos un proxecto e o presentamos. Entón, bueno, casualmente, hasta ahora todos os proxectos que se elaboraran en esta zona do arquivo estaban relacionados co libro, co cal posiblemente facilitou a boa marcha do proxecto, non? A parte deso, tanto Baldo como eu a traballar algunha serie que ten a ver cos libros, e Baldo habitualmente sempre traballa, ou con bastante frecuencia traballa sobre soporte, sobre papel, pero a modo de utilizar páxinas, non? Libro de artista. Claro, co cal, bueno, pois de algún xeito xa facilitou esta conexión. Aparte, os dous estamos interesados na poesía e vamos, desde que nos conhecemos, son as persoas que con moitísima facilidade conectamos, non? É bastante fácil. E el título, Os ollos das palabras, viene de unha poesía anterior tuya. Sí, publicara no ano 2001, creo que foi un libro en castelán que se titulaba Los ojos das palabras, que foi editado en Navarra, e eu xa daquela empecé a explorar un pouco as conexións que hai entre o feito literario e o feito artístico. A mí interesame a mestizaxe entre as artes, e dende entón eu, prácticamente en todos os libros que fun editando, casi sempre hai unha beta, non? Meta literaria, meta artística, onde reflexiono bastante sobre estas conexións que hai entre artes, e cando empezamos a madurar entre Casigueiro e eu un proxecto onde, digamos, que a palabra estivese moi presente, non? A literatura que fora vertebral no proxecto, pois ocorreuseme que se podía volver outra vez a utilizar este sintagma, non? Esta frase, porque de alguna forma os ollos das palabras dan conta deste vínculo, non? Entre a literatura e as artes plásticas, non? Este é un tópico clásico xa, verdad, que fala de que a literatura, a poesía, realmente non é só para ser lida, sino que de alguna maneira é pintura para ser lida. Ut pictura poesis, de Horacio, en la sentencia. E que a pintura é poesía para ser vista, non? Entón, traballamos con esa visión, sin coñecernos, porque realmente nos coñecimos, haberá un ano, máis ou menos, ao coñecernos démonos conta de que realmente tiñamos reflexionado os dous sobre estas dúas vertentes das artes, e Casigueiro tamén como poeta, non? E tal, pois nos demos conta de que este era un termo acaído para dar nome ao proxecto. A veces, en tu obra, sobre todo Casigueiro, palabras de nuestro uso, del gallego, que ya estaban en desuso, y tú las reactualizas incorporándolas muchas veces a los libros. Sí, bueno, hai un proxecto que se fixo fai algúns anos no Museo de Lugo para os xardíns, que se chamaba Murallando a sombras dos soños, creo que era así o título. Entón, en aquel momento se me ocurreu de xugar a modo de muralla, pois con palabras que eu oía de un xeito familiar na miña casa, os meus avós, e que, bueno, me resultaban completamente familiares e que hoxe, pois, prácticamente non se usan, e en moitos casos, pois, a xente nova nin as coñece, non?
Entón, ese feito da desaparición ou do rapto da linguaxe fixo que, bueno, pois que de alguna maneira me plantexara o feito de traballar con unha obra que perdurara no tempo como recoñecementos ás palabras e tamén como un xeito de facer memoria, non? Do que está desaparecendo. E a partir de aí, bueno, pois en algunha outra obra, como é o caso de algún dos libros que aparecen aquí, pois volvín a utilizar ese recurso, non? Que por outra parte é algo, penso que moi agradecido. Haciendo memoria, habla Casigueiro, pero también tú, Baldo, y el reconocimiento a figuras míticas de nuestra cultura, como Celso Emilio Ferreiro. ¿Cómo le homenajeas? Bueno, eu no caso de Celso Emilio a relación é casi de vecindade, porque eu nacín xusto en frente da casa na que el viviu, en Celanova, eu son de Celanova, e entonces eu mesmo teño algún recordo de cando era neno del e o recordo pois ali na casa da miña familia. Entón eu teño un contacto con Celso Emilio xa, digamos, de infancia, e a medida que fun descubrindo as palabras e a literatura e me fun metendo neste mundo, pois fun coñecendo un Celso Emilio que non coñecía, que é certo que é un escritor moi popular, quizá dos máis populares en Galiza, sobre todo con Rosalía, pero fun descubrindo outras caras de Celso Emilio que quizá non son tan coñecidas, e iso me levou a facer unha pequena homenaxe a él, a esa outra cara de Celso Emilio nesta exposición. Por iso hai un libro que se titula Onde o mundo se chama Celso Emilio, facendo unha especie de paráfrase do seu coñecido libro Onde o mundo se chama Celanova. Y en tu caso, Casigueiro, tu homenaje es a Isaac Díaz Pardo. Por cierto, ¿tu homenaje nace después, nace a raíz de su fallecimiento? Pois xusto estaba preparando esta exposición cando aconteceu o falecemento de Isaac. Entón, bueno, sempre levaba tempo con ganas de facerlle unha homenaxe persoal, bueno, logo un pouco che conto. E bueno, me pareceu un momento idóneo de facelo, non? Estaba traballando, preparando a exposición, cando estaba escoitando a radio, oivo a noticia e inmediatamente pois me puxen a reflexionar e plantexarme que podía facer para facerlle tamén eu un pequeno homenaxe, non? A miña relación con el é bastante curiosa, porque unha vez que rematei COU, bueno, pois eu xunto con outros compañeiros que nos interesaba xa as artes plásticas e outras en xeral, bueno, tiñamos inquietudes, como ten toda a xente na xuventude, e eles decidiron estudiar Belas Artes a Madrid, e eu en aquel momento pois estaba militando nun partido político, pensaba que era máis interesante quedarse aquí, e unha das opcións que barallei foi a posibilidad de traballar en Sargadelo, porque me quedaba preto. Por outro lado, tiña un aspecto cultural que me interesaba, e industrial tamén, bueno, e fixen o curso de verán que había en aquel momento, bueno, que hasta creo que ainda sigue habendo. E entón falei con el, el me recibeu e me dixo, bueno, cando se remate o curso, falamos e tal, bueno. Unha vez que veo o traballo que realicei ali, bueno, pois, ao final tuve outra entrevista con el e me dixo que me podía quedar. Tuve a gran fortuna de que me deixou estar ali a traballar no Seminario de Estudios Cerámicos, que era parte de investigación, o cal me fixo tomar contacto coa cerámica desde un punto de vista moitísimo máis serio, un punto de vista máis científico. E con os artistas internacionales que han pasado por allí. Porque todos os artistas que pasaban en aquel momento era un referente non só de Galiza, sino do Estado español, pois iban xusto ao seminario. De feito, eu o curso que era 1977, que fun, quen o dirixiera Lluís Castaldo, que era xusto o que traballaba ao lado de Miró en todos os murais que fixo en Palma. Quero dicir que era unha oportunidade única. Ao pé onde eu traballaba, detrás tiñamos cabezas feitas por Oteiza, nunha das piezas que fixo. Quero dicir que relacionar a cerámica dun xeito tan contemporáneo e sacada dese contexto da artesanía, pues prácticamente era o único sitio de Galicia y dos pocos. Sí, y por eso tú eres un pionero, lo que es en la cerámica en Galicia, aunque después hayas evolucionado con otros materiales. Sí. Sí. Seguimos retomando. Baldo,
En ti coinciden estas dos disciplinas, la poesía y la pintura a la par, pero esto no es algo nuevo, ya viene de antes. Sí, bueno, realmente empecé en todo isto de unha maneira autodidacta, non empecé escribindo como escriben tantos mozos e tal, con 17 anos e tal, para amosar a súa insatisfacción co mundo e tal, e empecé a escribir saber moi ben o que facía. E a medida que iba escribindo, pasaron os anos, son destes poetas que non se preocupou moito por editar, preferín madurar antes de dar a coñecer o meu traballo e facelo público. E chegou un momento, alá por ano 93, que eu escribía a man os meus textos, eran textos autógrafos, e chegou un momento en que a min me pedía extensión, non a escritura. Eu empecé a estilizar a letra, empecé a agrandala, chegou un momento en que me pedía máis o pincel poder escribilos, e eu facía un xogo que eu daquela non sabía realmente en que consistía, e empecé a colorear os espazos que quedaban entre aqueles rastros de tinta, e dime conta de que aquilo funcionaba visualmente, non? E que a xente que me rodeaba, pois, que realmente me decía que lle gustaban, que tal. E entón chegou un momento en que me din conta de que a poesía tamén tiña ollos, non? E que podía ser vista, non? E dende ese momento, dunha forma inconsciente, sen ter ningún tipo de coñecemento de arte, eu non conocía ningún artista daquela, así, non tiña nin esa predilección siquera, pois empecé a ler, a coñecer, a visitar exposicións, e me di conta de que eso que eu estaba facendo, pois, en parte xa o fixeran outros e tal, e dime conta de que realmente o que estaba facendo, pois podía ter un interese máis ao lado estrictamente personal e do estrictamente literario. A nivel formal, non sei se te pasa, Casigueiro, pero vemos en la obra de Baldo, a nivel de estética, conexiones con el informalismo. Y tú, si analizamos tus famosas piezas, Los Guerreiros y las obras posteriores, está detrás quizá la obra de Boltanski, porque en todos tus trabajos lo que sí hay es mucha denuncia. Sí, bueno, en gran parte dos traballos, digamos que é unha das vías que utilizo máis habitualmente, porque é un xeito de expresar as insatisfaccións e un xeito de desafogar, non? Entón, en gran parte, bueno, do meu traballo aparecen, digamos, que se non denuncias, que tamén son reflexións en voz alta que en realidad témolas todos, ou gran parte da cidadanía, non? Por ejemplo, la guerra de los Balcanes. Sí, a Guerra dos Balcáns, digamos que foi un acontecemento que conmocionou, que nos conmocionaba a todos, porque era unha guerra que estaba prácticamente 2 horas en avión, con cidadáns europeos, algo impensable hasta ese momento, non? A parte é unha guerra moi cruel, todas as guerras son crueles, pero esta especialmente tiña uns tintes como dunha violencia extrema, non? Incluso chegando ao punto de non só aniquilarse os cidadáns, sino de intentar aniquilar a cultura, como o caso do bombardeo da Biblioteca Saraxevo, non? O sea, quero dicir que aqueles telediarios a hora de comer, que che poñían todas aquelas imaxes, a verdade é que non deixaban indiferente a nadie, e a mí fixo que vamos, que me impresionara tanto que foi un motivo, máis unha das series máis longas no tempo, que casi durou 3 anos, porque en ela intentaba reflexionar en dos puntos que son máis visibles cando hai unha contenda, non? Que é o ser humano, que sufre entre esa idea da morte dos desaparecidos por un lado e por outro lado a arquitectura, cando hai unha contenda unha das cousas que máis estremecen son esas casas totalmente derruídas, non? Esos espacios desolados. Entón foron as dúas vertentes que utilicei, por un lado, investigar a partir do ser humano, por outro lado, a partir da arquitectura, que formalmente eran elementos completamente distintos. Quizá por eso perdurou tanto, porque eran dúas vías de investigación que non tiñan nada que ver unha ca outra, sin embargo, formaban parte da mesma serie, non? En tu obra también hay mucho de poética existencial, ¿o me equivoco, Baldo? No, é certo, sí, eu non son crítico literario, ni son un crítico de mí mesmo, pero algúns críticos que teñen falado do meu traballo sí que apuntan que hai algo diso. Son deses escritores que está atento ao que pasa ao seu arredor
e para min reflexionar sobre o que pasa ao meu arredor é reflexionar sobre as miñas teimas, sobre os meus problemas, non? É a única maneira, parece a min, de intentar chegar aos demais, falando de un mesmo. Para min a originalidade non é, na arte, para min non é ser distinto a todos os demais, sino ser radicalmente un mesmo, non? E cando escribo, realmente escribo o que eu vivo, o que eu sinto, e intento que as miñas palabras poidan ter na lectura de outros unha relectura, digamos, persoal, individual. O lo que pintas, que depende más de lo que yo creo que te dicta el corazón, porque si no, no acudirías a la estética abstracta, incluso del tachismo. Sí, no que eu fago e tal, eu realmente encontrei na caligrafía unha ponte ideal entre as artes plásticas e o literario. A caligrafía en Oriente é iso, de feito, na cultura chinesa, a palabra poesía e a palabra pintura dinse da mesma maneira, non? E a caligrafía para min é unha ponte entre esas dúas. Sí. Bueno, ha sido tan importante que también has hecho tus estudios de filología hispánica. Sí, sí. Y Casigueiro me parece que ibas para cantante. Pero eso ya muy atrás queda. Fíxome gracia cando me falaste desto, porque non sei algún día onde vim decir. Sí. Pero bueno, en realidad a cosa non era así. En realidad é que na adolescencia e nos primeiros anos un ten inquietudes. En aquel momento a todos a xente nova, a moita xente nos interesa a música, tocaba guitarra e bueno, as influencias da canción de autor, a canción protesta, pues estaban aí. Toda esta música que viña de Portugal, Luis Cilías, Xosé Afonso, os cataláns, Miro Casabella, Joan Baez, Dila, bueno, todo isto estaba por aí e un intentaba compoñer. O que ocurre que afortunadamente era moi tímido e non cantaba máis que na ducha e catro amigos. Sí. Y después te inclinaste por la cerámica, aunque ahora, recientemente en tu producción, has incorporado diseño gráfico y últimamente vemos muchísima fotografía. Bueno, digamos que eu nunca tuve unha mente moi pecha. Sempre estuve aberto a todo tipo de influencias e algo do que me sinto moi satisfeito, non? Algúnas son moi visibles e obvias e outras non tanto, pero que tamén as hai. No caso da poesía, a verdade é que se un mira catálogos xa de fai anos, sempre hai poemas, non? E fotografías, o sea, hai a principios dos 90 varias obras bastante importantes e significativas na miña trayectoria que están resoltas coa fotografía. Por ejemplo, vamos a citar una de estas de tu trayectoria, un homenaje a todos los que hemos emigrado en Galicia, que si no somos a nivel personal son nuestros abuelos o nuestros padres. Sí. Y conviertes esas fotografías de inmigrantes y esas palmeras que nos representan en granos de café. Explícanos esta pieza. Sí, na zona onde eu vivo na Mariña, en toda Galicia en xeral, pero ali especialmente, na zona oriental de Asturias, hai moita arquitectura de indianos. Aí donde máis, como bien has apuntado. Entón, ao pé da arquitectura de indianos, adoita aparecer sempre dúas árbores emblemáticas, que son a araucaria e as palmeiras. E ese feito de que un viaxe pode transformar outra realidade sempre me pareceu unha cousa como moi interesante. Entón, en un momento dado, houve unha experiencia en Galicia que, desgraciadamente, non se repiteu moito, que foi Urxencias 3, un espacio para revisar, en donde invitaba unha serie de artistas plásticos para intervir un espacio, non? O sea, digamos que foi posiblemente a primeira exposición en donde a instalación tuvo un protagonismo importante, ou posiblemente a única, non sei, moi poucas máis houve. E a historia era que era unha fábrica de conservas abandoada e, bueno, pois cada un tomaba de alguna maneira un espacio como seu e o intentaba intervir. Neste caso eu aproveitei unha zoa de salmoira, que era de acero cortén, nas cuadrículas, que tiña xa unhas texturas feitas moi parecidas se fosen a cerámica cocida. E
E, bueno, me puxen a pensar que podía facer con aquelo. Ao final, recurrín a esta idea e o que fixen, adapteime, obviamente, aos formatos que ali había das cuadrículas e sustituín as palmeiras por graos de café e por un texto que poñía sair modificar, ves, o texto xa aparece en ese momento, estamos no 92, me parece, e a parte deso, o que fixen foi integrar os propios indianos, recollín fotografías que tiño nas casas, as colorei, e de alguna maneira, a partir de unha seriación, todo está formando parte de unha seriación, que tamén é bastante recurrente no meu traballo, pois conformou todo o que é esa peza das instalacións. Baldo, parece que hoy el concepto de libro se difumina, pero con vosotros no, está más vivo que nunca. No sé si puedes aludir a alguna de las piezas que está en exposición, porque yo recuerdo que el día que vine de visita había una familia aquí interfiriendo y contando su propia historia con las piezas de Casigueiro, jugando con las letras. Bueno, non sabemos moi ben cal será o futuro do libro, pero, dende logo, o libro de artista, o libro máis ou menos seriado ou pezas únicas, como é o caso meu, que todo o que está aquí exposto son exemplares únicos. Realmente son libros que, aínda que aquí a maioría deles están metidos en urnas, son libros que se poden tocar, que se poden disfrutar tamén co tacto. Eu estou convencido de que o futuro do libro pasa por aquí, do libro en papel, e que o libro de artista non ten necesariamente por que ser un obxecto de luxo, que pode ser tamén un obxecto de disfrute ao alcance de todo o mundo. Bueno, lo que pasa que sí, el libro de artista se comercializa, pero non en librerías, sino en unha galería de arte. Sí, é certo, sí, pero, bueno, eu, por exemplo, empecé facendo libros de artista e os empecé comercializando en librerías a unhos precios moi módicos, e sempre houve detrás do meu traballo este interés, non, por chegar a xente, non? Eu, de feito, dende que empecé a facer estes libros artesanalmente, alá por os anos finais dos anos 90, casi no ano 2000 ou por aí, eu teño contabilizados, pois, seguramente sobre 300 e pico libros, non? Quer dicir que fixen moitos libros coa intención de que chegaran a cantas máis casas mellor. Para min, este tipo de libros, e algunha vez o teño escrito, son libros para habitar, son libros para que cheguen a alguén que os poida disfrutar dende dentro, que poida habitalos, que poida deixar neles a súa propia experiencia e que eses libros funcionen como lugar de acollida, non? E non necesariamente os libros de artista teñen por que ser obras especialmente elitistas que cheguen sempre a unha minoría. No meu caso, a miña experiencia non é esa. Y como decía antes Casigueiro, en tu caso, esta interferencia con el público, que es buena, componiendo sus propias letras, sus propios poemas, ¿contabas con ello? ¿Ha sido sorpresivo? ¿Ha sido ideada con esa intención? Esta pieza que tenemos a nuestras espaldas. Pois a verdade é que é curioso porque a veces un deixa as obras e nunca sabe o que pasa. En realidad non naceron coa idea de polo menos de ser intervenidas por el público, sino para contemplar e para estimular, eso sí, a posibilidad de que coas letras puderan crear o que lles apetecera, pero o xeito de tocalas e de modificalas e de crear frases e versos e tal, non, pero bueno, está ben. Quero dicir que un a veces o que intenta é propoñer, non? E, bueno, si chega a esos niveles de resposta do espectador, pois estupendo, non? Aquí a dificultade estaba a competir non tanto chegar ao público ou non, senón como facelo coas interferencias deles. Pero bueno. Bueno, y habéis tenido mucha suerte en los tiempos que corren porque se ha editado un bonito catálogo, aparte con vuestra poesía, moi bonito. Sí, un catálogo que naceu pois de algunhas das imaxes que forman parte da mostra, con textos que foron escritos como un diálogo con esas obras, pero tamén como un diálogo entre a nosa obra literaria, non? Hai concretamente unha parte no libro na que a un poema que escribe Casigueiro eu lle contesto con unha reescritura, con outro poema, el dialoga outra vez de novo e hai un diálogo moi fructífero que para min é unha das cousas importantes desta exposición, ter coñecido a Casigueiro, ter dialogado con él e ter vivido unha experiencia extraordinaria facendo este traballo. Una nueva experiencia porque, bueno, ¿cuántos años de trayectoria, Casigueiro? Empezaste con tus famosos guerreiros,
con la cerámica y después incorporando nuevos materiales. ¿La obra de arte es evolución? Sí, na medida que un evoluciona. Sí. Entonces, como Pero hay muchos artistas que se estancan ahí en un estilo, crean algo y échate a dormir. O que ocurre que, bueno, cada persoa é un mundo, non? Artistas ou non, e entón eu sou unha persona moi curiosa. O feito desta exposición non deixou de aparcar o traballo que estaba facendo habitualmente para meterme nunha experiencia pois difícil, porque Baldo Ramos é un grandísimo poeta, eu faigo poesías, pero como unha extensión, como unha necesidade de expresar sentimentos e inquedanzas, pero bueno, quero dicir que na miña trayectoria, a pesar de que cada vez ten máis visibilidade, pois non deixa de ser unha cousa no marginal, pero un pouco menos, ¿no? Bueno, pero a veces de tu experiencia poética han salido grandes piezas, y de piezas no hemos hablado, no hemos repasado todas tus piezas, pero también está esta alusión al paisaje, a la defensa del territorio, que muchas veces nos lo cargamos, pues, ¿de qué manera? Sí, de feito hai unha serie, a primeira serie que ten relación de alguna maneira directa coa paisaxe e xeografías, na que había moito dibuixo, que non é moi frecuente na miña trayectoria, moito dibuixo, e nos dibuixos sí que se iban poemas, non? Había frases incorporadas, non? E a serie que te refiriste é Camuflaxe, e é verdad que é unha chamada de atención, porque son unos árboles pintados a modo do camuflaxe militar, non? Un pouco dándolle a volta á realidade. O home normalmente se viste imitando a natureza para estar camuflado, en este caso que vestín son as árbores, non? Ata o punto de que hai unha experiencia no Sáhara, nun encontro de artistas plásticos, que o que fixen foi vestilo físicamente hasta onde puiden con roupas militares, non? Para xogar máis ainda con esa idea do camuflaxe, non? Aparte de que hai, bueno, de que houve acontecementos tamén na historia recente moi chamativos, non? Como o caso do Marexé, o Prestige, que dificilmente unha persona que esteña atenta á realidade pode obviar, non? Y también que sepan nuestros espectadores que de allí también sale una larguísima serie. Sí. Baldo, ¿se puede explicar el mundo con la poesía? ¿Y piensas que los jóvenes, la gente joven, realmente lee poesía? Tú que has recibido premios tan prestigiosos como el Fiz Vergara. Bueno, eu penso que coa poesía se pode falar do mundo, se debe falar do mundo e se debe interpretar o mundo. E a xente nova lee máis poesía do que parece, e se estimula. Eu son docente e traballo con adolescentes todos os días. A miña experiencia dime que se escollen ben as lecturas, se estimulan os rapaces, se a veces se xoga, se traballa a poesía dentro do ámbito da plástica e se lles anima a facer eles os seus propios libros, se poden conseguir cousas realmente sorprendentes, non? Eu penso que sí, que é certo que a poesía é un xénero minoritario, sempre foi, un xénero dirixido, como decía Juan Ramón Jiménez, a unha inmensa minoría, pero estou convencido de que esa inmensa minoría é fiel y a conservaremos de por vida, ¿no? Pues ya nos queda, es casi la última pregunta, porque supongo que Casigueiro ya preparando las maletas, que después de esta exposición te vas para Zaragoza, sí. ¿Con un nuevo proyecto? Bueno, un proxecto non é realmente novo, porque a proposta xurdeu xusto cando estaba preparando esta exposición, e o espacio é enorme, son 200 metros cuadrados, e co cal solo tiña a opción de optar a unha retrospectiva. A proposta que fixen foi unha retrospectiva, a pesar de que hai obra nova, non? E, bueno, é unha exposición que se chama I de Volta, porque a primeira instalación, a de Guerreiros, no primeiro espacio que os puxen foi no Museo Pablo Gargallo, Zaragoza. Entón, digamos que a exposición se iniciará con esta instalación, y faré un recorrido así por las piezas más emblemáticas. Sí, bueno, pues muy bien, no sé si tenéis algo más que comentar. Ha sido todo un placer, pues yo creo que estar en este escenario, ¿no? Sí, sí. Pues muchísimas gracias y deseando que volváis a visitarnos. Ha sido
bueno, súper enriquecedor que estéis con nosotros. El Gracias. escultor Casigueiro y el pintor y poeta Baldo Ramos. Estamos aquí en un espacio emblemático, la Ciudad de la Cultura, con este proyecto conjunto que se titula Os ollos das palabras. Es el libro de artista, el libro para ver, para sentir, para imaginar, el libro como metáfora, como sentimiento, como poesía, y etcétera, etcétera. Desde la Ciudad de la Cultura, muchísimas gracias y nos vemos la próxima semana en Espacio de Arte.